Eran as 5:30 desta madrugada cando tres homes encarapuchados asaltaban esta vivenda situada na parroquia de Paradela, en Meis, para roubar. Nese intre, a parella que vive na casa saía para traballar. Foron abordados polos homes que os obrigaron a regresar ao interior da vivenda. Unha parella, cando saía para traballar, foi abordada por tres encapuchados, descoñecidos, con luvas, e, bueno, pois que lle roubaron cartos en efectivo que tiñan na súa vivenda e, ademais, que emplearon unha violencia moi importante fronte ao home, mas fronte á muller. Dentro da casa, os asaltantes, que portaban unha pistola, ataron con bridas a parella. Ambos foron brutalmente agredidos e a muller mesmo foi rociada con gasolina. Tanto el hombre como la mujer fueron brutalmente golpeados y ella, además, rociada con gasolina. Fue amenazada también con una pistola que no se sabe todavía si era real o simulada. En este momento ambos están ingresados en un centro hospitalario para recuperarse de las lesiones sufridas. O subdelegado do Goberno en Pontevedra amosaba esta mañá a súa consternación co acontecido. Cualifica de extrema violencia as escenas que se viviron dentro desta propiedade. Los hechos se han producido con una extremada violencia y no tienen precedentes recientes ni encajan en los parámetros de delitos similares en robos en viviendas en los últimos años en la provincia. Tamén amosa a súa consternación con este episodio a alcaldesa meisina, que non agochaba hoxe a súa sorpresa ante feitos como estes. A verdade que me estremeceu porque non me imaginei que eso pudera acontecer no meu concello e ademais sorprende, non? Que sorprende que eso que lle pasa un veciño teu e da por riba, bueno, pues que a esas horas da mañán, cando todo o mundo, pues moita xente está aínda descansando e outra xa está activa traballando, pero que saes para traballar e que te atopes alguén na porta da tua casa, a verdade que sorprende moito. Marta Giraldez apuntou tamén que esta mañá tentou contactarse en éxito co home agredido. Eu tratei de contactar co home de quen dispoño o teléfono e está o teléfono apagado. E, bueno, que iso é unha parte importante, que están sendo tratados, e a segunda parte importante e na que temos que confiar é que a Garda Civil está a facer o seu traballo para tratar de localizar e deter estas persoas. Un operativo da Garda Civil que se prolongou durante toda esta xornada en toda a contorna da Arousa na procura destes tres individuos, con controis policiais en distintos puntos da comarca. A media mañá os axentes abandonaban esta vivenda, como están a ver nas imaxes, con distintas bolsas que poderían conter probas ou indicios que axuden a coñecer máis detalles do móvil que se atopa detrás deste brutal asalto. Polo de agora non se descarta ningunha hipótese.